Este é Juan Vázquez Cierna, que con 3 horas, 19 minutos e 34 segundos subiuse ao podium da 7ª BTT Penedos do Lobo no porto de Cabeza de Manzaneda, en Ourense. A proba é a máis dura desta modalidade na nosa comunidade, unha proba que aspira a ser unha das máis importantes no panorama do Estado, polo que foi todo un reto para este chantadino. A verdade é que a carreira era moi dura, eran 45 km, pero eran baixadas imposibles e subidas mortales, que xa non perdías o equilibrio, tiñas que ir a pé empuxando a bicicleta. Era unha dificultade extrema, ese é o gran problema era máis tema de resistir, son carreiras pensadas para xente para maratón, quer dizer, xente veterana, que teña moita resistencia, e sobre todo que se tranquilice, que sepa ir pouco a pouco, dosificando as forzas e tal. O corredor do Clube Ciclista Chantadino só superou o leonés Constantino Arias cun tempo de 3 horas e 9 minutos. Juan non é un profesional deste deporte, pero si un amante da bicicleta, por iso saca tempo de onde pode. O tempo que lle dedicamos a isto é ao salir de traballar, se tes media hora, un fin de semana que sales o domingo ou sales un sábado, algo de ejercicio faz por aí, complementas ao mellor con algo de gimnasio no inverno, pero todo quitándolle tempo onde non tes, porque tiene un traballo, tema familiar, sempre isto é a base de sacrificarse, é moi sacrificado. Pero se che gusta, pois ao final compensa, e ao final se por fin consigues resultados, pois máis aínda. Resultados que están chegando e que non son froito da casualidade, xa que non é a primeira vez que compite. Este ano provei máis. De feito, fixen carreiras, corren algunha carreira de XC, que son carreiras ao sprint, son máis cortas, carreiras dunha hora, e ben, foi moi bonito, foi un tema con a competición en mountain bike que nunca correra, pois vai te enganchando, pois vamos ir a máis. Entonces corrín o campeonato galego de maratón que se celebrou na Peroxa, e aí quedei tamén polo medio da clasificación e tal, pois sigues tentando ir a máis. Entonces veu este gran reto de ir a Penedos do Lobo, e dixo, pois vamos a intentalo, a ver como se nos dá. E ao final ben, porque notas que as sensacións son boas, e aunque sufres moito, pois ao final sempre é agradable estar arriba. Unha posición que Juan non quere que se lle suba a cabeza e seguirá divertíndose en riba da bicicleta, a espera do que poida pasar ao longo do tempo. Pois irei como hasta ahora, sin obsesionarme ni nada. Se hai unha que me coincida e me motive, pois se teño tempo e se coinciden por fechas, eso valo pensando. Dice, pois vou apunto-me esta, a ver que o reto sempre é terminar. Depois vas ali e intentas, pois a ver se dou superado que vai por diante, a ver se as forzas me dan e sempre intentas ir a máis. Se ves que vas moi ben, pois vaste crecendo, pois se non tes averías mecánicas ni nada, pois a veces chegan os resultados, que sempre son agradables, que non hai tema económico non vas levar, pero por menos tes esa satisfacción. Na carreira participaron 3 corredores máis de Chantada, pero ao podium só soben os 3 primeiros. O que está claro é que Chantada está sendo máis ca nunca terra de campións.